Ola, noutros tutoriais falamos do clima en xeral, pero no de hoxe centrarémonos nos climas de España e concretamente no clima oceánico, no clima continental e no clima mediterráneo. ¡Comezamos! A Terra é un planeta do sistema solar no que ten lugar a vida dos seres humanos, das plantas e dos animais. Antes de nada, debemos recordar que é o clima. O clima son o conxunto de fenómenos atmosféricos que son comúns nunha rexión durante un longo período de tempo, normalmente cada 10 anos. Non debemos confundilo co tempo atmosférico, xa que este son o conxunto de fenómenos climáticos, chuvia, vento, que se dan nun lugar en un momento concreto. En España hai estes tipos de clima: oceánico, continental, mediterráneo, de montaña, subtropical e semidesértico. Aquí tes o mapa dos climas de España. Nesta primeira parte dos climas de España, trataremos dos climas oceánico, continental e mediterráneo. Empezamos co clima oceánico. Atopámolo no norte da península e na zona cantábrica. Vemos que é a zona verde do mapa. Abrangue Galicia, Asturias, Cantabria, Euskadi, Navarra e norte de Aragón e de Castela León. As temperaturas son suaves, con invernos temperados e veráns frescos. Non hai moita diferenza de temperatura entre o inverno e o verán, grazas á proximidade do mar. As precipitacións son abundantes todo o ano, cunha media anual de 1000 litros por metro cadrado, aínda que chove máis no outono e no inverno. A paisaxe neste clima oceánico está cheo de cores verdes, cunha vegetación abundante, debido ao elevado número de precipitacións. Imos agora co clima continental. Temos este clima na submeseta norte e na depresión do Ebro. É a zona beis do mapa. Hai unha variante deste clima continental
que se chama clima mediterráneo de interior. Teñen este clima a submeseta sur e gran parte do val do Guadalquivir. As temperaturas no continental son extremas, con invernos moi fríos e veráns moi secos e calorosos, xa que o mar está lonxe. Con respecto ás precipitacións, acostuman a ser escasas e irregulares, sendo normalmente en forma de neve no inverno. A precipitación anual media é de 500 litros por metro cadrado. E rematamos co clima mediterráneo. Atopamos este clima nos lugares próximos ao mar Mediterráneo, na costa atlántica andaluza, no levante peninsular, nas Illas Baleares e en Ceuta e en Melilla. É a zona laranxa do mapa. As súas temperaturas son altas, con invernos temperados e suaves e veráns calorosos. Se falamos das precipitacións, diremos que son escasas e irregulares e danse sobre todo nos meses de primavera e outono. En ocasións, e debido a que a temperatura do mar é moi elevada, entre outros factores, as chuvias neste clima son torrenciais, dando lugar ás danas, que provocan corrementos de terras e inundacións. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Que significan as iniciais de Dana? Dana significa D de depresión, A de aislada, N de niveis e A de altos. Se queres, podes seguir investigando e explicarme abaixo nos comentarios como se produce unha dana. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!